Iso non é verdade, a nosa realidade non é esa. Ti non podes exixir que teña unha palabra técnica, non sei quen coto redondo, e non me gusta, e non podes pedir, vou exagerar, que pidas 20 hectáreas tal, cando non é certo, os nosos montes non son así. Entón, bueno, é un pouco o que dicía ela, ¿no? Que viven que a veces non é que haxa mala intención, pero se non preguntas a quen realmente coñece, nos tamén nos pasou cando empezaron a soltar o Torimus para a Bispilla, primeiro decían que non sabían onde a tiñan que tirar, porque, soltar. E tivemos que irnos cun técnico para decirlle, porque claro, iso non vale ir pola carretera e soltalo, non? Tens que meterte nos outos e como los bichos non saben de fronteiras, pois xa van eles polo souto adiante, pero non podes pretendela tirala na 52 e que vaya, é que a veces son cousas de sentido común, pero que realmente si estás pois nunha oficina en Santiago non se che ten por que ocurrir. Non vou a ser mal pensada, pero pregunta. Bueno, eu creo, despois da miña experiencia estes anos, eu creo que hai un descoñecemento moitas veces da realidade territorial. Percíbelo, non falo a nivel técnico, pero moitas veces sí a nivel político, e a veces en conversas cercanas pois daste conta que, bueno, que hai un descoñecemento de que Galicia é algo máis das 7 cidades e algunha vila, non? Entonces, pois iso tamén nos leva a todas estes problemas que están comentando as compañeiras. A veces, pois, son medidas totalmente alleas á realidade territorial. Pois eu tamén creo pedir aos alcaldes que se involucren máis, os alcaldes que viven no rural, que se involucren máis, que realmente sean conscientes de que a dificultades que teñen os habitantes, que sí que a xente se está facendo maior e hai moi poucos proxectos, pero hai poucos, entonces pois é importante que nos apoien os que estamos ali e eu incluso pediría menos impostos para pequenos produtores e tamén pediría, claro, unha normativa moito máis sencilla, non? Moito máis fácil de manexo para pequenos produtores, porque sí que nos o faen moi difícil. Temos moitísimas inspeccións que digo, pero por que tantos, non? Porque realmente para nós o estamos facendo todo ben, como que parece que somos unos delincuentes aí vivindo no rural, como que entranche no obradoiro en plan estampida, pois aí os collo coas mans dentro da masa. Sou inspector de sanidade, digo, literal, no seu bueno, caso. Pues sí, estamos traballando, pero sí. Entonces, eso a mí me parece moi violento. Eu a parte que peor levo, porque realmente vivimos en una zona, fuimos a vivir ali para vivir un pouco máis libres, un pouco máis desfogadas, e de repente, pues, dentro da tua casa, porque nós fixemos obradoiro dentro da casa, nos baixos, as convertimos aí a corte das vacas, convertimos en almacén, e a bodega en almacén tamén de zumes, que é o noso forte da cooperativa nosa. Entonces, pois, é como unha industria artesanal dentro de un contorno rural total, ¿no? Entonces, eso, claro, hai terra todo alrededor, hai vacas que andan soltas, cabalos, hai de todo ali alrededor, e claro, nós non podemos terlo como en un polígono de Lugo, ¿no? Entonces, como tan violento esas exigencias para nós, de verdad que algunas veces de verdad durmo mal con eso. Y sí, o tema del alcalde, que o noso alcalde no vive en el propio concello, eso debería de estar prohibido, y que ten que mollarse un pouco máis non solamente cos que lle votan, pero tamén con os que non lle votan. Moi ben, moi ben. Sei onde vamos. Vive fora.
Sí. Fala, senón non. A maioría dos alcaldes e alcaldesas na comarca da que eu veño, que está formada por 8 concellos, pois 5 ou 6 viven na cabeceira da comarca, non nos concellos sobre os que están gobernando. Eu sempre lle digo á xente, non? Sempre aceptaríamos que o presidente do goberno de España vivise en París ou aceptaríamos que o presidente da Xunta vivise en Valladolid? Porque aceptamos que os nosos alcaldes e alcaldesas non valoren nin tan siquiera o territorio sobre o que están gobernando para vivir nel. Porque un alcalde ou unha alcaldesa do rural, máis alá de ser un alcalde ou alcaldesa, é un veciño ou veciña. Eu si estou na miña aldea, eu seré previsiblemente vou a ser alcaldesa de Vilar de Vós a partir do ano 2026, pero eu, ademais de ser alcaldesa de Vilar de Vós, na miña aldea e para os meus veciños son Tamara, si hai calquer problema estou ali, son un membro máis da comunidade. Se non estou ali, se non vivo esa realidade, pois ao final non deixan de ser funcionarios. Bea, tienes agora a oportunidade de dirixirte ás institucións. Sí, que oportunidade. Sí, bueno, eu comparto, non? O que estades dicindo, sí que como cooperativa, pois, evidentemente creo que é necesario que as institucións nos escoiten, non? Dende a economía social e dende as mulleres da economía social, para que tamén pois, todas esas líneas de axuda, subvencións e programas pois, se adapten ao que realmente necesitamos. Dende a miña experiencia colaborando con Espadela, traballando en Espadela, no proxecto no rural, pois sí que percibía, como dicíades vos, que hai un descoñecemento das realidades e do territorio e do que realmente necesitan e dende ese escenario tan diverso, porque cada territorio é un mundo, non? E dende este traballo, dende Espadela, sí que o que sentimos moitas veces, eu e as miñas compañeiras tamén era que pois o 25 de novembro, o 8 de marzo, os concellos van a tirar do programa Espadela para metelo na súa campaña. Bueno, como por unha parte que os concellos moitas veces creo cando os concellos dos territorios rurais favorecen unha idea un pouco estereotipada do que son as mulleres do rural, non? E que moitas veces se encaixonan determinados perfís como esas mulleres maiores que viven no illamento, na soidade e que o ámbito rural é hiperdiverso onde habitan moitísimos tipos de mulleres con diferentes realidades e diferentes sentires, non? E identidades. E iso creo que moitas veces as administracións pois o deixan de lado e precisamente pois as súas políticas públicas non atenden a esa diversidade, senón que poñen solo foco nun perfil determinado de mulleres. Poquinho para aí. Vas tú? Ti tes algunha pregunta en mente? Dale tú. Digo, porque eu teño un guión, pero podémonos salir. Pois sale. Non pasa nada. Okay. Si tes algunha pregunta en mente. Bueno, eu sí que estaba pensando en outra cousa agora que me ven a partir do que vindes de Sindo, pero sí que ao mellor quedouse no tinteiro algún atranco importante que non mencionaste desde que aínda queredes mencionar. Entonces, se hai algo... Porque nos pareceu que nos atrancos daba de sí. Había pie para máis, como só Claro. nos deixamos 3. Pero bueno, se quedaste servidos, pues, si estades ben, estamos ben. Sí, no. Sí, eu a mellor podo añadir alguna cousa. Aínda hai bastante atrancos para min, a miña visión, aquí en Galiza polo tema de os produtos ecolóxicos. Hai moito debate ali. Cando falou pola mañá tamén Elena, era? Elena? Sí, ¿no? Elena Freire, profesora. Sobre o produto da aldea, ¿no? Aquí aínda hai moita fe no produto da aldea. E a mí encántame, de verdad, pero como a sociedade está cambiando, ahora hai que ter moita desconfianza tamén no produto da aldea, porque es que se usan un montón de venenos nas hortas pequenas tamén das aldeas. Entonces, nós sí que dentro da asociación tivemos muitísimo tempo tamén ese atranco, porque había xente que dicía con selo, outra xente que dicía non, vamos facer a base de confianza, que hai tamén pues, selos de confianza, ¿no? Entonces, pero bueno, allí al final pues
englobamos todo na definición de proxectos agroecolóxicos, ¿no? Entonces, un pouco que nos desatrancou para poder seguir xuntas, que senón xa estábamos aí un pouco separadas por culpa de selo ou non selo. Pero lo de agroecolóxico, pues para mí engloba todo, ¿no? Porque realmente es cooperación, ten muchos valores dentro da palabra agroecolóxico, ¿no? Porque non sei se tedes necesidade da definición, pero es como agroecología, pues es ciencia, ¿no? Es ciencia combinado con práctica, con valores sociais, ten muito englobado, entonces pues aí sí que nos sentimos todas representadas, ¿no? Como productoras, pero tivemos aí ese atranco. Ainda eu no posto de venta en Foz, estou no mercado semanal, ainda hai xente que marchen corriendo cando digo que o produto é ecolóxico. Entonces, a mí eso chócame mucho, me parece como una ignorancia de parte da xente que de encima, sabes, admitir que prefieren químicos que ecolóxico, porque claro, o ecolóxico a lo mejor é máis caro, entonces eles prefieren químicos porque les sale más barato, ¿no? Entonces, eso para mí es una ignorancia muy grande, ¿no? Entonces, pues, ainda hoxe, cando eu cheguei a Galiza, pues, fai 30 anos, pues, ainda entendo, ¿no? Esa reacción, pero que ainda hoxe hai ese obstáculo hacia un producto ecolóxico, me parece así como moi chocante, moi... Eu hei de decir que nós, así como non temos redes sociales, somos bastante antietiquetas. Entón, nos producimos de forma ecolóxica, como calquera cultivo etiquetado, co CRAEGA, pero nos, a maior parte, digo, o 90% polo menos dos produtores que temos na asociación non teñen etiquetado CRAEGA. Entón, nos... tomando o que decía Elena, nos basamos as nosas ventas e o noso comercio na confianza. Na confianza en que nós mismos nos confiamos en nós e nos controlamos entre nós as nosas produccións e na confianza cara ao consumidor e cara ás institucións. Nos basamos toda a nosa venta na confianza e creamos alianzas cos consumidores, tanto cos colexios como con restaurantes e como con, non sei, nos mercados e todos, creamos alianzas con eles basadas na confianza. E creamos alianzas buscando, postos a soñar, hai que soñar a lo grande. Hombre, nos buscamos alianzas soñando con que se poida facer un cambio neste mercado capitalista e mercantilista en que vivimos e que poidas traballar realmente productores e consumidores en alianza, acordando entre todos o que é xusto para uns, o que é xusto para outros, tanto en produción como en precios, acordando eu como consumidor necesito este produto, tú como productor podes proporcionarmo, eu como productor, a min isto vou non vender a tanto, eu consumidor solo che podo pagar isto e chegar a acordos. Nos queremos en ese tipo de mercado e estamos peleando para conseguilo e nos lleva vamos con calmita porque estas cousas son lentas, pero hai que ir lento pero seguro, nós como os caracóis así, a modiño de bajar. Que agora estamos no tema sello sí, sello no. No, nos ni no, porque la burocracia digo, outra vez. No, a nos non nos merece a pena, aparte que nos temos poucos produtos e, por exemplo, a veces pregúntanos polo tema de celíacos, que a nosa fariña si a podería consumir un celíaco e as castañas, pero a bica non. Entón, bueno, a mellor non está ben dicilo, pero en términos económicos non nos iba a interesar, porque por un lado é tanto o papeleo e o que tes que facer que non
somos unha cooperativa pequena. Sí. Esa burocracia como era terrible, horrible, horrenda. Sí, insoportable. Insoportable. Está por aí. Eso Y está moi ben. Outra, Horrible, tremenda, insoportable. Creo que dixeras terrorífica tamén. Insufrible, sí. E a mí me parece fatal que se apoderen dos términos. Nos temos uns productores que acaban de facer un zumo de mazá e lle puxeron zume de mazá ecolóxica de non sei que marca, non sei que variedade era de mazá. Tuveron que cambiar todas as etiquetas, porque se non tes etiqueta de Craega non podes poñer ecolóxico na etiqueta. E tú dices, hai que joder. O sea que o de agroecolóxico sí, Compraron la palabra. Se compraron Se la a palabra. É unha pasada. Non sei, a mí, non sei. Dá pa moito debate. Dá para debate e está moi ben, porque todo eso, claro, aquí xa viu a Mar. Xa viu a Mar que cando se vos lance con un novo sello, xa veréis o que vai ser, non? Pero está ben porque, bueno, temos moita idea, non? De como vimos mulleres non pode haber debate nin discusións, que eso, non? Pois é tan femenino, pois claro que sí, quero dicir, que hai opcións distintas e respostas distintas con respecto a ese tema. Sí, sí. Logo deixamos chamar preguntar, sí. No, eso facía referencia un pouco a eso porque sí que logo pasamos a que podamos falar xa máis entre todas, pero sí que eu estaba fiando varias cousas que dixestedes, porque creo que isto da relación de confianza é algo ao mellor que non interesa desde un punto de vista institucional empezar a facer esas relacións de confianza. É unha linguaxe, digamos, é unha linguaxe que o punto de vista institucional ao mellor non conoce. E tamén ás veces Tamara antes decía claro, como somos pequenos non nos fan caso, claro, non hai esa idea de vamos a empezar a facer relacións de confianza con diferente xente que está facendo cousas que nos interese, é máis vamos a instrumentalizar xente que xa ten un nombre e que é grande e polo tanto partimos dai. Ese é un linguaxe que conoce máis ben a institución, non? E creo que vea cando decía o de 25 de noviembre, 8 de marzo, de repente dámonos de contemplado, mira esto que tenemos aquí, que bonito, que ben vai a quedar. Claro, é como si lle cadra, bueno, é tan idílico pensar que ao mellor a administración debería entender que ten que falar unha linguaxe comunitaria e non únicamente unha linguaxe digamos productivista, que é dese de vamos a facer alianzas con aqueles que xa son grandes, non? Está un pouco unha pregunta retórica porque realmente tampouco. Pero sí que o que quería preguntarvos antes de que podamos falar un pouco máis entre todas é que vos apetece facer agora. Evidentemente, facer o que estades facendo, pero xa desde un punto de vista máis personal, dentro do que estades facendo, que é o que tira de vos, que é o que vos pide o corpo, que é o que vos ilusiona, non? Do que estades facendo por recuperar un pouquiño un tono tamén optimista se llegara, non? Ai, non quero nada. Ollo, Ojo, que igual hai poucas ilusiones. Pas peixes colleron así todas. E pas ilusións están aí, ese micro non lle chego. Que se non queréis esta pregunta, que temos outras, Eu quero jubilarme e marchar por un sitio con sol. Vale. No. Isto estáis sometidas a outra. No, é dentro da iniciativa que vide representar logo cal é, pois, non sei se un plan de futuro, pero unha ilusión que teis, coa que dicís, pois de poder iríamos por aí. A ver, eu teño ilusión de vivir da cooperativa, porque eu non vivo da cooperativa, que quede claro. E máis, eu tampouco vivo, bueno, eu son de Valdoviño, antes cando dixeches, acabei no secano por el amor del Prestige e agora vivo en Ourense e estou amañando unhas pedras en Manzaneda. Outra burocracia e entón é un proxecto lento porque arranxar unha casa leva moito tempo, sobre todo se non tes cartos. Entón, se xa vamos falar de ilusións, pois a miña ilusión é poderme vivir ali nesa casa que algún día será fogar, que agora está así e tal. E como este é bueno, que eu non puiden vir pola mañá, teño aquí unha anécdota que vou contar que pareceme, isto é real,
de como nos tratan as mulleres e, bueno, que había unha pregunta algo así de como nos tratan, que pedides dun aliado, bueno, non sei. Cando foi a firma da cooperativa, non sei se foi para a firma da cooperativa ou do crédito, daquela había unha presidenta e outra secretaria. Bueno, vamos cambiando os cargos, non? Entón, cando chegou a firma co notario, estaban ali elas as dúas, chegaron ali, bueno, somos a adelante e vimos a firma e tal, e vale, están ali esperando e o home non facía nada, no tal, e dicía, entón dice, Xerme, pero mira, hai algún problema, porque non firmamos, que pasa? E dice, pero non vai vir ninguén máis. E dice, no, pero onde están os homes? Onde está o... E xo, no, somos a presidenta e a secretaria, o sea, el daba por feito que faltaba alguén por vir, por suposto, varón, a esa sinatura. Bueno, isto que é real, non acabo de inventar aquí por quedar ben, pois é unha mostra máis de pois do día a día. Como digo sempre, a sociedade é machista, despois hai os micromachismos, pois este foi un máis. Entón xa postas a soñar, pois tamén vou decir, pois iso. Poder ir ao notario. Poder ir ao notario e... Sí. Bueno, poder ir ao notario que non che cobre, porque te cobra hasta Ou por incluso- respirar. Poder ir Che a digo. notaria, incluso. Ou ir á notaria, ¿sí? Ir á notaria. No, sí, a última vez atendeunos unha notaria. Aí Todo hai que dicir. Vale, venga, ala, Tamara. Tamara, soña, anda. Bueno, a min ilusioname que sí que vexo que nos últimos tempos estamos moi no inicio, pero sí que se empeza a dar un cambio de ciclo, non? E entonces, pois, cada vez temos a oportunidade de participar en máis foros, de aportar, bueno, pois eso, seguir dando a batalla para que nas políticas do futuro se teña en conta esa perspectiva rural tan necesaria e que faga que estén adaptadas realmente ao territorio. Pois eu tamén soño con eso, que realmente pois se defende máis dende as políticas agroecoloxía, non? E que para mí podía cambiar moito o mundo con eso e realmente pois tamén en crecer como asociación, que realmente nos fai falta que a xente busca sus maneiras de compras de alguna maneira máis consciente, non solamente cómodamente no supermercado, pero que busca os produtores da zona e que fai a venta, a compra directa, ou eso para mí é como un punto de acción moi importante de cada un de nós aquí. E tamén a mí nos chocou moito na asociación que a maioría somos mulleres. Choca moito. As mulleres de verdad que estamos moi presentes e nos estamos movendo moito e eso tamén dame moito ánimo en seguir construindo tamén, porque vamos, eu creo que sí que hai un cambio aí e que se está notando que sempre hai máis mulleres xa incorporándose en todos os ámbitos e eso sí que mola, que estamos aí no cotidiano, ¿no? Realmente vendo que somos máis mulleres. O meu compañero, por exemplo, é ferreiro e tamén sempre há máis mulleres que queren aprender e teñen interés pola profesión, entonces aí tamén vese xa o valentes que son as mulleres. Bea? Sí, pois eu para este proxecto, para Espadela, así que teño un soño compartido con outras amigas de outras cooperativas, coa cooperativa de Atalaya Social, non sei se vos sona, e coa cooperativa de Eutonía, coa compañeira aí a Araceli, especialmente con Noelia, que Espadela non é un proxecto de Arabías, non ten dona, ni moito menos. Entón, sí que sempre xa fixemos varias intentonas para que Espadela volva a vivir, inicie vida precisamente aquí na provincia de Lugo e buscando apoios aquí. Entón, bueno, eu creo que é un soño que está a piques, ojalá, a piques de comezar e que poida ser aí liderado por Noé desde Muimenta e por Araceli tamén desde aí, desde a zona do sur de Quiroga. Moi ben.
Ai, dalle. Micro. Dalle. Vale, para o proxecto, xa que non me deixa de xubilarme. No, eso non. Pide outra cousa, soña outra cousa. Pois nós seguiremos aí, en la lucha, que decía el outro. Seguiremos aí loitando por eso, por seguir creando estas relacións de confianza e de alianzas produtores, consumidores e loitando pois para que a xente siga indo aos mercados e a comprar en vivo e en directo, falando cas persoas e se deixen de comprar xa no supermercado de Amazon, que eu ainda me enterei hai pouco que en Amazon hai un supermercado. Que flipei, decía o que faltaba xa. Pero que a xente volva a entrar na dinámica de calzarte, vestirte, salir a la calle para ir a comprar a comida, o alimento. Non, porque moitas veces, eu últimamente ando dando moitas voltas a que non toda a comida é alimento. Entón, compra alimento, invirte na túa vida. Non gastes cartos en comida, invirte en alimento. Entón, pois seguiremos aí dando polo zoco un pouco. E eu sei que a confianza mellor as autoridades non lle gusta, pero hai que roelo. Nós cando empezamos co proxecto das cociñas tiñamos outro proxecto que ainda se hai en mente, que era o de facer un matadoiro colectivo, un matadoiro de aves móvil colectivo. E alguén nos dixo, pero é que iso a lei non o permite. E nos dixemos, pois haberá que cambiar a lei. Non? Se é o que a xente necesita, haberá que cambiar a lei. Entón, xa está. As leis can as fai, facémolas nós. Pois xa está. Hombre, pois hai que seguir aí, dando polo zoco a todo Dios. Unha cousa que quería decir que antes xa o comentou Bea e que é unha cousa que sempre me gusta pôr en valor, que eu estou un pouco farta de as palabras son moi importantes, non? Entón, eu creo que a nivel xeral en Galicia pasan dúas cousas, que por un lado se nos quere vender el rural, o sea, un sitio bonito donde te vas a hacer fotos en Instagram, non, iso non é o rural. Entón, a min como xa isto é unha cuestión persoal, fastidiame moito dúas cousas. A imaxe que se quere vender dun rural bucólico donde suenan pajaritos e hai vacas campando libremente, o sea, no, o sea, sí, hai iso, pero hai moitas máis cousas. E a imaxe que se quere vender, que xa comentaba antes ela, de a muller de negro, señora maior, velliña, tal, que sí, tristemente no rural hai moita xente maior, cada día máis porque é un problema que hai, pero si realmente queremos cambiar iso, pois temos que empezar pois por chamarlle as cousas polo seu nome e cambiar iso, porque iso non é real. Gustoume que comentaras antes o do cartel, porque a Marta coñézoa, entón iso, no rural pois viven diseñadoras gráficas, no rural viven médicas, no rural viven mestras, no rural pode vivir unha artesá, no rural pode vivir unha informática, que disto, unha informática. Entón, creo que debemos tamén un pouco xa, que vai sendo hora, non, de deixar de asociar o rural con persoa pobre, maior e analfabeta, porque non é real, o sea, non é real. Sí. Queres? Os estereotipos darían para outra charla. Sobre o rural en xeral e sobre as mulleres rurais en particular, desde logo. Se queréis abrimos a quenda ou algunha máis, e se non abrimos a que participemos todas, que aquí estamos. Sí, parece vos que abre. Pois decídeme douvos a esta. Aí vamos. Dous xa, moi ben. Bueno, aquí hablando de entresijos, Ana e eu estábamos peleando por a ver quen collía o micro para pasarlo a xente, pero nadie di que, aínda que eu non collera o micro, non poida salir de cámara, verdad? Entón, nada, ao final, con quen ides a falar con elas, é importante que estén máis aí, non? E xa nos ocupamos nós de darvos palabra. Bueno, daros la enhorabuena a todas por vuestra participación y disculpad que no hable gallego, pero soy una gallega de adopción que todavía le cuesta un poco. Bueno, por proseguir las palabras de la última mujer que intervino,
En mi rural hay 2 panaderas, hay una mujer que tiene una empresa de embutido artesanal que conozca, hay creo que 2 familias como mínimo que teletrabajan, otro ingeniero forestal que también está teletrabajando. Hay una costurera que volvió a sus raíces desde Francia. Hay un antiguo director de la BBC, viviendo él solo en una de las aldeas y también teletrabajando. Entre todas las personas ancianas que nos enriquecen también en el rural y a los que también intentamos cuidar. Y también estamos un poco nosotros, como decía esta mañana, de población flotante con nuestras colmenas. Entonces, una de las dudas que yo tengo muchas veces para poder trabajar es el concepto que vosotras decíais de agroecológico, porque la miel, por ejemplo, para ser ecológicos, aunque trabajes de forma ecológica, siempre te exigen el sello que decíais vosotros de CRAEGA. Entonces, nosotros creemos un poco en lo que es el producto de calidad, de cercanía y el que podemos vender en el mercado, pero tampoco nos gustaría tener que venderlo como algo que está bajo un sello, sino simplemente como un producto de calidad en el que no tengas que estar bajo un sello para venderlo. Porque muchas veces vas a las tiendas y te dicen, si no trabajas en ecológico, si no nos vienes con el sello, como decíais vosotros, no te cogen, no quieren vender tu producto. Entonces yo creo que igual habría que me gustaría que me explicarais un poco el concepto también de agroecológico, si coinciden un poco con el concepto que nosotros tenemos. Pois, a ver, hai varias opcións, está o CRAEGA, que realmente, pois, non nos garante, o CRAEGA non nos garante o que é a parte ética realmente, ¿no? O kilómetro cero, non nos lo garante. Entonces, pues ti vas a unha tenda de produtos ecológicos e os produtos poden vir de outro lado do mundo, ¿no? Entonces, nós temos o selo, pero nos está costando muitísimo. Costa cartos ter o selo, porque depende da superficie que tes que pagar unha cota, e despois o produto, por cada bote que ti vendes, pagas tamén un porcentaxe. Es para poder, porque o CRAEGA é unha entidade privada, ten trato coa xunta, pero é unha entidade, entonces eles teñen que poder pagar a súa xente, que por un lado, pues que fagan, ¿no?, unha inspección e unha trazabilidade detrás do teu produto é interesante, pero ao mesmo tempo, pois nós de momento non o podemos rentabilizar. Eso o que pagamos al CRAEGA non nos entra como para rentabilizar este selo, ¿no? Entonces, pois hai outras maneiras de, non sei se coñeces o tema de SPG, que es como un selo que garantice tamén un selo de confianza. Está como máis en auge así no sur de España, que está como máis xa entre varios produtores e coñecido, que aquí nos intentámoslo co mercado da terra aquí en Lugo, tamén poñerlo como unha garantía, pero de momento nós non conseguimos tampouco. Despois o mercado caeunos así co todo o tema do COVID e todo eso. Pero bueno, despois os GDRs tamén están traballando ben. A mí gustame o que cociña de Ancares, que como un recoñecemento de produtos da zona. Nós tamén estamos tirando un pouco con eles pa diante. Sí, que es muy interesante que os GDRs, pues son los fondos europeos, ¿no?, das comarcas, pues están ahí como movéndolo para que haya un reconocimiento. Y después están y todo eso que
não sei, eu nunca me meti aí. IGP, todo isso, pues, que também tem os seus requisitos. IGP é mais fácil que denominação de origem, pero não sei se te podem ajudar. Sí. Sí. Se queréis dicir as vosas asociacións, iniciativas rurais, ela no caso dela sei que é Navia. Pero Bueno, primeiro, parabéns por organizar a xornada. Eu tiño unha pregunta tanto para Dora como para Luz de Eva Alimenta. Se facedes traballando con centros educativos, cos comedores, bueno, por un lado, se facedes algún tipo de planificación de cultivos para ter un número de referencias que ofrecerlle aos centros pois o máis amplia posible. E despois, claro, os coles traballan 10 meses ao ano. Que pasa cando chega o verán e tedes os picos de produción? Se tedes outras vías de comercialización? Gracias. Directiña a pregunta desde Monfero. No. Sí. Mira, nós estamos traballando neste momento solo cos colexios colectivos de AMES, cos comedores escolares de AMES. E temos con eles xa pactado que tipo de produto se lle vende e que meses. E eles saben que non só vendemos produto de temporada, entón, por exemplo, mazás, que lle estamos vendendo mazás, saben hasta onde nos chegamos, nos compran a nós, e hasta onde cando nos non chegamos, pois van a comprar a vía normal del camión de la fruta. Vai o camión da fruta por ali e compran o camión da fruta. E despois nós, como temos as cociñas, cando temos excedente, nos o transformamos. Transformamos en conservas, en mermeladas, ao natural, envasado natural e así. É o que facemos. E vendemos en fresco en mercados. Nos participamos, estamos en varios mercados, temos o mercado de Montebalado todos os venres pola tarde, vai a empezar un en Bertamiráns tamén, entón nos facemos feiras e mercados. En Ames, que eu sepa 3, pero Ames é un concello grandote, son sobre 40.000 habitantes, deben de ser agora, e por sorte aínda teñen os comedores con cociña, porque o ano pasado estaban valorando pasarse a catering. E estamos neste momento, está Santiago que está no proceso ao revés, que se está pasando de catering a montar unha cociña para servir a todos os seus coles. E tamén xa contactaron con nós para ver si tal, e Santiago de feito está pensando en facer un obrador de transformación de alimentos con idea de tamén surtir os colexios. O sea que... E eu creo que ese proceso que está facendo Santiago o van a facer máis, porque que o sistema de caterings, vaya por Dios. Madre mía, sí. Sí, pues aquí a nosa coordinadora Eva fixo un traballo moi bon, que foi moi difícil cos colexios, que eles non nos querían facer a nota de facer números as cociñeiras de canto necesitamos a la semana de tanto de esto del outro. Claro, chega o camión é fácil, collen e xa métense para a cociña e veña, xa está. Pois, e tamén os precios, comparamos, eles tiñan moito medo que o noso iba a ser máis caro por ser ecolóxico, pero ao final se fixo unha comparación de precios e todo, e resulta que había moitas cousas que incluso por temporadas o noso era máis barato, porque nosotros, como é venta directa, é diferente. O camión sí que ten que aínda tamén sumar os seus costes de repartirlo e de, sobre todo, es reventa, ¿no? Realmente. Entonces, pois, al final, os colexios quedaronse tamén un pouco sorprendidos e de verdad que foi moi interesante. E aparte de eso, pues, en Ribadeo nos facemos se fixo como dentro de unha asociación, outra asociación que se llama Sucadoira, un mercado dos domingos para sacar a produción de verán. E eso é moi boa, foi unha moi boa iniciativa, pero xa leva ese mercado por casi 20 anos, creo. E é un éxito o mercado dos domingos para a salida de
da mercancía, porque en verano ti tens que colleitar polo menos 2 veces a la semana, si no se te pasa a froita ou a verdura, sí. Bueno, eu quero volver sobre un tema que se comentou antes e que tamén saliu na mesa, que é o tema das certificacións. A ver, eu non vou a defender o CRAEGA porque teño unha postura moi crítica con boa parte das cousas que fan e desde logo estou completamente de acordo con todas vos en que o tema da burocracia é absolutamente asfixiante a todos os niveles e aí tamén. Pero eu creo que tamén temos que entender que mentras non derrubemos este modelo capitalista no que estamos, nos mercados onde nos toca bregar. Entón eu decía pola mañán que eu fago política desde que me levanto hasta que me deito. E unha das miñas actuacións políticas é o papel que xogo como consumidora. Entón eu compro produto local e produto ético. Todo o que podo. Claro, entón hai determinados produtos, quero dicir que eu, cando compro os teus produtos, Luz, cando compro un produto de Ribeiregas, é que me dá exactamente igual que teña etiqueta ou que non teña etiqueta certificadora. Por qué? Porque te conozco, porque o que decías tú da confianza. Igual que se estuve na Santiago, seguramente compraría os vosos produtos. Pero claro, hai moito produto que quero comprar e que quero que sexa un alimento, como dis ti, e que non teño maneira de establecer un contacto coa produtora ou co produtor. Entón, para min sí que é importante a etiqueta. Outra cousa é que a certificación, tal e como está hoxe en día, sexa adecuada. Outra cousa é que a burocracia que se somete aos produtores sexa absolutamente insoportable. Outra cousa, porque é tan sinxelo como eximir, por exemplo, do pago das tasas aos pequenos produtores, que se pode facer, porque non estamos falando de tanto diñeiro, que hai 1000 produtores certificados en ecolóxico en Galiza, non hai máis. E hai que ter moito cuidado coas palabras, porque o problema é que eu, despois de escoitarte a ti, fixen e o fixen pois porque é algo que me preocupa desde hai unha temporada boa. Entrei en Google e podedes facer a proba. Entón, escribín en Google as seguintes palabras: agricultura sustentable e regenerativa. Primeiro link que me saliu, unha revista que supoño, bueno, os que traballamos en agricultura conocemos, que se chama Revista Alimentaria. É unha revista especializada. Leo vos o titular. Bayer presenta su modelo de agricultura regenerativa para hacer cambio al frente climático y a la seguridad alimentaria. Bayer, Syngenta, a Nestlé. É que isto non é unha anécdota. É que a mí non me preocupa. O sea, quero dicir que ese detalle que comentabas ti con esos produtores é que eso é tremendo. Que eso é tremendo, pero que é unha anécdota. É que o problema é que todas estas grandes corporacións transnacionais que están dominando o mercado, porque son 5, e están dominando o mercado, se están apropiando destos términos. Por qué? Porque poden. Porque a agricultura ecolóxica non se poden apropiar, porque está, con todas as críticas que lle poidamos facer a esa palabra, non poden. Entón, temos que ter cuidado co que deseamos, porque ás veces nos pode levar a un callejón sin salida. E eu, desde logo, que non quero é que a Bayer se faga con monopolio da agroecoloxía, porque é xusto o contrario do que debería ser a agroecoloxía. Entón, quero dicir que temos que ter cuidado con este tipo de cousas, porque é que nós somos 4 monas e eles son axentes poderosísimos no mercado. Entón, os mercados locales, perfecto, apoialos todos, todo o que poidamos, e as iniciativas que presentastes aquí que me parecen que son unha pasada, e oxalá inzaramos todo o país delas, pero que non podemos esquecer os mercados globales e o capitalismo no que estamos, e que ese realmente o noso gran enemigo, e mentras nos estemos peleando entre nós con certificación, non sei que, non sei cuánto, eles están ganando a batalla. Participar, están de acordo. Ai, pensei chamado. Alguén? Bueno, buenas tardes con todas y todos que estamos aquí. Yo quería hacer una pregunta.
quería preguntarles a todas ustedes si en algún momento de todas estas iniciativas, al interior de esas organizaciones de las que son parte, han podido realizar algún intercambio de experiencias, pero experiencias que les hayan permitido aprender, reaprender, sobre todo de otras formas, de otras estrategias, se podría decir también de otras pedagogías, de hacer agroecología, de hablar de mujeres en el mundo rural en América Latina y el Caribe, ¿no? Si han tenido ese tipo de experiencias, o se lo han pensado, o lo están haciendo, eso me gustaría preguntarles. Bueno, no caso de CDR Portas Abertas, aínda que non sea dentro da agroecoloxía, nos formamos parte, como dixen, de outras moitas redes. Unha delas é a través de COCEDER, da Asociación Internacional de Movementos Familiares Rurais. E dentro desta asociación pois hai moitas iniciativas de todo América, de Suramérica, de Brasil, de Colombia, de Argentina, de Honduras. Coñecemos, pois, bueno, aí pois teñen aínda moito peso as escolas familiares rurais, elas sí moi vinculadas casi todas coa agroecoloxía, e temos a enorme riqueza, non, de poder coñecer estas experiencias unidas con outras pois de países de Camerún, Filipinas. Que non eran mulleres, eran... tiveste de sorte, entón. Entón conta o ti, por exemplo. Da igual. Sí. É que a xente de Chiapas, pois, fixeron unha xira pola vida, chamábase. Fai xa 4 anos, creo. No? 3? 3, por aí. Vale. Pois, e tuvimos aí a oportunidade que nos viron a visitar e nos quedamos realmente como un pouco pequenas nos al lado de elas, porque teñen unha organización, claro, a base tamén eles de estar moi fastidiadas por a política do seu país, no? Pero o que sí que teño un pouco unha crítica